Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, benvidos unha semana máis ao Xornal Escolar. A escalada é un dos deportes de moda, e por iso moitos colexios están incorporando rocódromos ás súas instalacións deportivas. É o caso do Colexio Antonio Failde de Coles, que hai uns días inaugurou con moitísimo éxito o seu novo espazo para escalar. Empezar polos alumnos porque sodes a razón de ser, do que nos trae a todos os aquí, os compañeiros, os profesores, inspectores, equipo directivo, e decir que é un centro que destaca presencialmente pola cantidade de alumnos, todos os alumnos que estades hoxe aquí, e eu penso que é fruto de algo, é fruto do extraordinario traballo que se desenvolve desde xa fai moitos anos. Tamén quixera felicitar, como non, o artista, a a combinación dos dous elementos que me gustaría destacar neste centro desde sempre: o aposta polo entorno natural, tamén se refleja aquí neste graffiti, nesta composición, pero que ven é un reflexo do gran patio, extraordinario traballo que se desenvolve, e quero destacar aquí a Marita, a Mari tamén, que se equipan e ocupan do Voz Natura e de ter o extraordinario espacio natural que tedes. E como non tamén destaca pois, no eido deportivo ese participación, deporte escolar, esa orientación deportiva que tamén promovía o meu compañeiro San e siguen os meus compañeiros que veño de conocer hoxe e que continúa con este traballo que se vai a poder desenvolver aquí no patio, e no que seguro que tanto o profesorado como os dous alumnos que nos fixeron esa demostración nos van a axudar a practicar tamén a escalada. Tan importante é o que aprendedes nos libros como que aprendades a coidar a vosa saúde, e por iso os hixienistas dentais de Ourense acaban de iniciar nos colexios de toda a provincia un programa sobre consellos para coidar as nosas bocas. Os hixienistas bucodentais percorrerán os centros de educación infantil da provincia de Ourense para promover hábitos de vida saudables, instruccións de hixiene oral e o consumo dunha dieta que evite a carie, co obxectivo de convertelos en patróns de saúde ao longo das súas vidas. E estamos haciendo un obradoiro en los colegios de la provincia para el cuidado de la boca de los niños y las niñas. Bueno, la actividad formativa que estamos dando a los niños consiste en enseñarles buenos hábitos de alimentación respecto al cuidado de la boca y respecto a la caries, y enseñarle cómo deben ser el cuidado de los dientes, a la vez que les transmitimos todo lo que nosotros podemos llegar a realizar en los centros de salud de referencia de cada uno de ellos. Bueno, nuestra labor en el centro de salud básicamente es una labor preventiva, es hacer prevención. Nos encargamos de enseñarle a los niños cómo cepillarse, hacemos sellados, colocamos fluoruros tópicos, si es necesario realizamos alguna limpieza para el cuidado de las encías y, bueno, sobre todo información sobre hábitos dietéticos e higiénicos. Quisemos acompañados neste obradoiro aquí no Ceipán do Sueiro da cidade de Ourense, do obradoiro Mira que Boca, que desenvolve neste caso do equipo dos hixienistas bucodentais da Atención Primaria de Ourense, acompañado de Josefa Rodríguez, a subdirectora de Enfermería de Atención Primaria, pues para presenciar un dos moitos obradoiros que desenvolven en toda a provincia de Ourense, que considero que son fundamentais pola a gran actividade que nos sitúa aos niveles das mellores rexións de toda España e a nivel de toda Europa en saúde bucodental, fruto dese traballo que desenvolven a diario aquí dentro da Atención Primaria, pero a importancia tamén de programas educativos e de transmitir estos hábitos saudables, en este caso no ámbito bucodental, pero tamén nos centros educativos. E aí quero agradecer tamén esa implicación de centros educativos como Manuel Sueiro e o seu director Manuel Rego en representación de todos eles,
pues a importancia da actividade ordinaria tamén nos centros educativos, pero como non con actividades complementarias como esta, pues que veñen a mellorar e inculcar esos hábitos saludables de higiene bucodental, cepillado de dentes, pues nos máis cativos, que vai ser positivo para eles, pero seguro que tamén para as súas familias, que van a ser os mellores mestres nas súas vivendas. É unha liña que está enmarcada dentro dos planes locales de saúde, unha liña estratégica da Consellería para promocionar, prevenir determinados comportamentos e orientados sobre todo a educación para a saúde. Solo no ano 2022 fixemos máis de 127 talleres que, digamos, que involucraron a 3.000 usuarios dos nosos centros de saúde por parte de distintos profesionais, como poden ser matronas, como poden ser enfermeiras de pediatría, higienistas dentais, podemos falar pues, dos obradoiros de primeiros auxilios de pupas, coa colaboración de pupas, sustos e outros disgustos, a colaboración de no de queréndonos ben, das matronas dos centros de saúde. A idea é sacar os, digamos que os profesionais hacia a comunidade, orientándoos pues, nos colexios, nas asociacións de veciños, e sobre todo na educación, que é a mellor inversión que podemos facer en saúde, ¿no? Que vamos a amortizar sobre todo en saúde dentro de unos años. E ademais do cuidado físico, é moi importante cuidar tamén a saúde mental. E dentro delas son fundamentais unhas boas relacións afectivas. Diso é do que vai o programa Queréndonos Ben, iniciado este ano polo Complexo Hospitalario de Ourense para todos os colexios da provincia. No quiero que me quieras por encima de todo, ni a pesar de todo. Solo quiero que me quieras bien, que me quieras bien, que me quieras bien. Queréndonos Ben é un taller afectivo-sexual que estamos realizando para adolescentes, para os cursos de primeiro e segundo da ESO. Abarcamos a área sanitaria de Ourense, que ahora mismo estamos realizando en 25 centros educativos. E os participantes que formamos este equipo somos 5 matronas, 3 enfermeiras de pediatría e unha traballadora social. Escribir 5 cualidades e 5 logros. Solo quiero que me quieras bien. Enfermedades tienen tratamiento, curadas a tiempo y tratadas a tiempo. Luego, siempre que tengáis algún síntoma. Los objetivos principales fundamentalmente son que recoñezan os cambios que se producen na adolescencia, tanto a nivel físico como a nivel emocional, que identifiquen un pouco as emocións que sinten, como expresalas, tanto hacia os demais como hacia eles mesmos, que casi é máis importante, identificar os estereotipos que existen agora mesmo na nosa actualidade, na sociedade, os roles de xénero, que aprendan a respetarse entre eles, que aprendan a igualdade, a expresar a sexualidade de cada un de nós, que nos coñezan como a figura de enfermeira especializada en pediatría e a matrona, como figuras de referencia no centro de saúde ante calquera duda que poidan ter relacionado sobre cambios físicos, sobre educación sexual, sobre afectividade, enfermidades de transmisión sexual, embarazo adolescente, prevención de todo tipo de conductas de risco. A experiencia hasta agora ten sido moi positiva, acollida por parte dos nenos no centro de educativo é moi boa, nas clases están máis abertos a falar con nós, a facernos preguntas, e unha vez que finalizamos a charla, deixamos un enlace a través de Twitter, ao cual poden acceder para enviarnos preguntas de forma anónima que llevamos respondendo. E, bueno, sí que vemos que participan bastante e preguntas que non se atreven a facer en clase non las fan despois a través de Twitter.
Solo quiero que me quieras bien, que me quieras bien, que me quieras bien. Ni por ti mataría, ni para toda la vida. Vamos a ir ahora ya hacia el ESO, nos toca dar el taller a primero de la ESO. Okay. Mañana se lo damos a los chicos de chicas de segundo de la ESO. Y de lo que se trata, pues, de que no sea una charla, sino que sea un taller donde ellos participen y donde aprendan, pero también se diviertan. La prevención y la promoción son un pilar básico de atención primaria. La educación sanitaria debe iniciar xa nos nenos e nos mozos. Eles, ademais, son maravillosos axentes de saúde, xa que empoderalos a eles é empoderar as familias e a comunidade. Se vos quedan dúbidas, a mellor aquí pues non vos apetece. Queréndonos ben é unha intervención comunitaria que leva a educación afectivo-sexual aos colexios e institutos. O Obradoiro remata ca lectura deste manifesto, que ten por obxectivo recalcar a importancia de querernos ben, porque vos, a mocidade, sodes moi importantes. Non esquezades nunca. Non se debe pretender ser perfecto, porque iso é imposible, pero sí aceptarse tal como somos, coas cousas boas, superboas e cos defectiños. Se vos aceptades e vos queredes, poderedes relacionarvos moito mellor cos demais, sen complexos. Poderedes ofrecer moitas cousas positivas a toda a xente que vos rodea. Amistades, familia, compañeros e compañeiras, profesores e o vosso entorno. Se vivides así ou o intentades, estaredes máis contentos, alegres, respetaredes as vosas cousas e as dos demais. Aprenderedes a compartir, a ser solidarios, tolerantes, máis igualitarios, a escoitar. Non vos parece interesante? Non vos comportedes con prepotencia, con agresividade, non vos aisledes ou acobardedes. Non vos fiedes de todo o que vedes na tele, nas redes ou leades nas revistas, porque non todo é tan sinxelo nin real. Ás veces, as cousas costa conseguilas, pero pensade que podedes e tedes a capacidade suficiente para facelo. Non digades non sin pensalo, intentade sempre alcanzar as vosas metas, por pequenas ou grandes que sexan. Intentade vivir respirando fondo e forte, pero deixando que quen vos rodea tamén o faga. Non intentedes impor a vosa vontade, falade, reflexionade, razoade e pensade, que o que non desexades para vos mesmos tampouco será bo para ninguén. Non vos olvidades nunca porque sodes importantes e sabedelo. Imos facer unha pequeniña pausa e agora mesmo voltamos con moito máis xornal escolar.